Monforte repetirá mañá sábado unhas imaxes semellantes a estas. Era a primeira edición da Festa do Viño Novo e xa chegamos á segunda. A cita foi todo un éxito e nela volverán participar adegas de todas as subzonas, varias delas de Chantada. Se o pasado ano estivo adicado ao interese dos romanos polos nosos viños, desta volta haberá guiños á cultura fluvial da Ribeira Sacra. Dende o Ecomuseo de Arxerid no Sabiñao achegarán varias pezas como a barca de pouso que se emprazará na Rúa Comercio. Será unha quincena de adegas as que estarán presentes nesta feira do Viño Novo para achegarnos á primeira proba dos viños da última colleita. Ás 11:30, unha comitiva de carrexadores partirá do Parque dos Condes acompañados do grupo de gaitas Merenzao e as pandereteiras da Asociación de Amigos da Pandeireta e do público que os desexe acompañar cara ao centro do viño onde ás 12 comezará a festa. Para probar os viños da Ribeira Sacra que participen do evento, poñeranse á venda por un prezo de 3 euros, tickets para 4 degustacións, máis unha fianza de 2 euros polo cataviños. Pola tarde, a ambientación musical será cousa do grupo Paquita la Maniática. Trátase dun acto máis de promoción do sector vitivinícola impulsado dende o centro do viño co fin de que se coñeza e valore máis incluso dentro da propia comarca.